Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante, e benvidas un día máis hasta a miña horta. Hoxe quería vos falar de un problema que sei que preocupa bastante porque me facedes un montón de consultas por todos os medios e que é a mala produción dos calabacíns. E neste vídeo vou intentar axudarvos en todos os problemas que pode ter un calabacín, que son moitos, pero pódense atallar moi facilmente. O calabacín é unha das plantas máis produtivas que pode haber nunha horta e require, a verdad, poucos coidados, pero son esenciales. E as plagas que lle poden atacar son tamén como moi comuns. Non é que lle vai a atacar moitísimas enfermedades, pero a que lle ataca pode a matar enseguida. En 2 ou 3 días podes quedar sin o calabacín. Un dos problemas que vai a ter a túa planta de calabacín é unha enfermedade provocada por un hongo e que se chama oidio. O oidio caracterízase, é moi fácil de localizar porque empeza como con unhas manchiñas blancas, como se foran de polvo de talco, pegadas, e empezan sempre polo en vez da folla, pola parte de abaixo. Nos principios da enfermedade, empeza pola parte de abaixo, e aí ainda podemos erradicar e máis axudar a que a planta volva ao seu, que non vai a máis. Por iso é tan importante que miremos sempre os nosos calabacíns, as nosas curcubitáceas todas, sandías, melóns, pepinos, pepinillos, todas ese tipo de plantas, hainas que mirar sempre pola parte de abaixo da folla, abaixarse e mirar, porque empeza pola parte de abaixo. E ás veces, cando se chega, por exemplo, arriba a enfermedade, esas follas son irrecuperables, xa sabería que arrancar da planta porque non as vamos a recuperar, e o que están facendo é que prolifere moito máis o hongo do que nós quixéramos. Cando se dan estas dúas características, humedade e calor, os hongos van a proliferar na nosa horta e vámonos a ter nas curcubitáceas, vámonos a ter no calabacín. Para previr o oidio, o que vai moi ben, que é caseiro, non lle vai a facer daño, non tes que ter períodos de espera nin nada, é leite mesturado con agua e con bicarbonato potásico, porque o leite é máis o bicarbonato, a agua só é para diluílo un pouco. Pois o que fai é que as esporas do hongo non proliferen, non sean capaces a adherirse á folla da planta. Claro, este remedio, que é eficaz ao 100%, hai no que compensar con paciencia e con moita insistencia. Terías que vir a botarlo, se a planta está enferma, todos os días, por exemplo, pola mañán, e despois ir separando o período de aplicación, pero terías que botarlo igualmente cada 3 días ou así, cada 3, 4 días, dependendo da intensidade de humedade e calor que haga na túa horta. É unha cousa que lle axudaría un pouco máis como internamente, como xa a curar a enfermedade se a planta está moi dañada, sería o azufre. O azufre frena moi ben o oidio, que para as curcubitáceas iríalle moi ben. Ou unha combinación de azufre con cobre durante a vida da planta. Pero, eso xa será outro vídeo. Todo isto en canto prevenir ou curar a enfermedade, pero a mellor maneira é evitala. E como se evita unha enfermedade? Pois tratando de que a planta estea moi san, que estea super ben fertilizada, que non lle falte de nada, porque unha planta san en un terreno san e moi fertilizado e ben abonado e húmedo, a planta vai a ser moito máis resistente a todas as enfermedades que lle queiran vir. A planta vai a ser moito máis resistente a todas esas... A planta vai a ser moito máis resistente a todas as enfermedades que lle queiran vir. Pois é un pouco o que nos pasa a nós. Se estás fuerte e ben alimentada, enfrentas as enfermedades de unha maneira distinta a unha persona que está débil ou mal alimentada. Eche así.
Outra cousa que me preguntades bastante, ademais mándame moita xente fotos dos seus calabasíns, é por que se poñen amarillos na punta cando son pequeniños. E ese é un problema moi característico tamén, o sea, non ten cabida a confusión. Eso é por unha mala polinización. Vou vos enseñar como solucionar tamén ese problema. As flores dos calabasíns botan alternamente flores macho e flores femia. A flor abre cando está no estado de maduración óptima, tanto a flor macho como a flor femia. Ahora mesmo vou vos enseñar como distinguir ben unhas das outras. A flor macho, a única finalidade que ten é abrir cando está madura, cando está cheiña de polen, para polinizarse a flor femia. Pero ela sola non o sabe facer. Para iso necesitamos polinizadores, abellas, abejorros, mariposas, mariquitas, crisopas, todos formigas, todos os bichos que entren na flor macho, posiblemente despois vayan tamén á flor femia e a polinicen sin querer. E a flor femia xa nace desde chiquitina, desde os seus primeiros días de comienzo de vida, xa nace con un pequeno calabasín, digamos, na parte de atrás da folla. Cando o calabasín, o pequeno calabasín, alcanza un tamaño de 5 ou 6 centímetros, o que fai é abrir a folla, porque nace o calabasín ca súa pequena folla, flor, xa na parte de adiante. Entón, cando o calabasín está como preparado para recibir a polinización, a flor abre, pero só abre un día, ou un día e pico, non abre moito tempo. E nese día, alguén ten que ir a polinizala. Se non hai polinizadores, por iso vos recomendo que nunca botedes insecticidas na vosa horta, porque os insecticidas suelen ser non selectivos e matan todo. Entón, se quedamos sin polinizadores, depois non nos queixemos de que as flores do calabasín non cuajan. Entón, esa flor femia, cando está aberta, haina que polinizar. E se non temos polinizadores, temos que facer nos á man. Porque o día e pico ou 2 días todo máis, a flor femia serra. E se non está polinizado a flor, o calabasín non se logra, mallógrase, o sea, é como un aborto. E entón se empeza, cae a flor, e empeza a secar a puntiña do calabasín, empeza a poñer amarilla, e o calabasín non pasa de ser isto, que é a inmensa maioría das fotos que me mandades é por culpa deso, é solo por falta de polinización. E agora vou vos enseñar a polinizar á man as flores do calabasín e diferenciar ben a flor macho da flor femia, que é facilísimo, xa veredes. Outro motivo polo cal non se polinizan as flores dos calabasíns ou calquera outra flor tamén ten que ver co tempo, se hai demasiada humedad ou se está chovendo xusto nos días que as flores están abertas e o polen se molla, é moi malo de transferir o polen da flor macho á flor femia. Entón, se chove ou hai demasiada humedad, tamén pode ser a causa do problema de que os calabasíns non se polinicen. E outra cousa, os calabasíns nunca se rejan así por arriba. Bueno, ningunha planta en general se debería de rejar así por arriba con alegría, porque se lle metemos agua en dentro da folla, xusto da flor, porque ten forma como de copa, se lle metemos agua xusto en dentro cando está a punto de polinizar, tamén mollamos o polen e é imposible que vaya a flor femia. Así que rejar por abaixo. En esta fermosa planta vou vos a poder demostrar e enseñar varios ciclos de vida do calabasín. Este, por exemplo, xa estaría para recoletar. É un tamaño para min perfecto. Este xa se ve que está cuajado, porque máis que nada, se non estades acostumbrados ao principio, é polo tamaño, porque o calabasín, se está polinizado, xa pasa do tamaño de máis ou menos un dedo, o sea, 5 ou 6 centímetros. Este xa é máis grande e a súa flor xa está cerrada, porque xa fixo o que tiña que facer, o sea, xa está polinizada. Este fruto xa está polinizado. Este fruto, que xa está para apañar, vou no quitar con moito cuidado. Hai quen recomenda darlle a volta ao calabasín para quitalo da planta. Eu non vos lo recomendo, porque podedes dañar a planta, ou incluso podedes dañar, mira, esta flor, por exemplo, que estaba aquí arriba, ao girala. Entón, mellor é cortala. Unha vez que cortamos este calabasín, esta flor que está, o sea, esta folla grandísima que está para aquí para baixo, non fai nada, e estalle como restando vitalidade á planta. Entón, esta folla quitaríamos ya. Vese perfectamente eses puntiños blancos
redondiños tan característicos. Iso é o irio. A ver, é moi pouquiña cantidad para que eu me preocupe, pero sí que é a cantidad suficiente para que hoxe á noite, cando veña a regar, lle veña a botar un pouco de leite con bicarbonato. A folla está san polo lado de adiante, fijadesvos. Non confundades estas manchas como que ten en forma de salpico de ajo ou así, na parte de aquí, porque isto é característico dos calabacíns, o sea, as follas son así. O que vos tendes que fijar é que as manchiñas estas son redondas. Estas esporas son redondas, non son as manchas típicas da planta do calabacín. A flor macho, a parte de abaixo do flor macho, só é así como unha variña larga. E a flor femia, desde que nace, ten esta especie de calabacín, de mini calabacín. Xa nace co calabacín detrás. Esta flor estaría a punto de recibir xa o polen da flor macho. O sea, este está sin polinizar. Vedes que é como o tamaño dun dedo? Esta é a diferencia que se ve perfectamente de flor macho a flor femia. Eu non sei se sabedes que as flores dos calabacíns e das calabazas se poden comer. Están riquísimas, rebosadas ou feitas en tempura, rellenas ou sin rellenar. Podedelas rellenar con un pouquiño de algo fuerte tipo anchoa ou cun cachiño de carne de jamón do que queirades, ou non rellenalas. Pero hai que ter moito cuidado á hora de collerlle a flor. Cando é o momento de coller a flor para comer? Pois cando a flor fixo o seu traballo. Se lle quitamos agora mesmo a flor a este calabacín, o que vai a pasar é que o calabacín non se polinice, non chega a polinizarse, e quedamos sin o fruto. Que flor se come? A flor macho ou a flor femia? Pódense comer ambas as dúas. O que pasa que hai que esperar a que fagan o seu proceso vital. E a flor femia aínda aguanta uns diñas máis despois de estar polinizada. Pero a flor macho, tan pronto como bota un día e medio, 2 días aberta, sérrase, porque xa acabou. Non aguanta moito, é moito máis resistente a flor femia. Dixo para levala, para jardar unhas poucas para xuntar para todos da casa ou así, é mellor a flor femia, pero pódense comer as dúas. É unha pregunta que tamén me facedes moi a menudo, todas as flores de todas as calabazas se poden comer? Si a calabaza da que sale a flor é comestible, porque hai calabazas que non son comestibles. Entonces, se non se pode comer a calabaza, posiblemente a flor tampouco se pode comer. Así que, mellor, das calabazas que conocedes de toda a vida, sí, e dos calabacíns, sempre. Neste caso, como xa a flor acabou o seu ciclo, que está así pechadiña, e o calabacín xa está polinizado, porque xa ten un tamaño máis grande así que un dedo, 4 ou 5 centímetros, e máis, está como máis anchiño na parte de abaixo, o sea, xa está cuajado, ese fruto vai a ir arriba. A maneira de quitarlle collendo así é con delicadeza, porque son unhas flores moi delicadas, só hai que darlle así pa un ladiño, esa che vai a quedar na man. Mirade que cousiña máis bonita. Mirade que chiquitina, esa se ve perfectamente que aquí detrás o que hai é un calabacín, que é gordachiño. Sin embargo, esta flor que está aquí é unha flor macho, porque non ten calabacín. Esta sería a flor macho, non? Bueno, pois quitámola así, e con unha mesma flor podemos polinizar un montón de flores femia. A flor macho, para collela, para que teña ben o polen, ten que estar así totalmente aberta. O que facemos sería quitarlle así os pétalos, isto sería o que usamos para polinizar as nosas flores. Localizamos as flores femias que estean abertas e o que facemos é tocar simplemente esas dúas partes. Moi pouquiño, non lle fai falta moito, así xa estaría. Outro problema común dos calabacíns, que non os entutorades. Hai que poñer un tutor, unha guía, unha cana, un cable, un algo para axudalos a levantar do chan. Porque se os calabacíns, cando van crecendo, tocan no chan, teñen moitísimas máis posibilidades de pudrir, coller hongos, transmitirlle enfermedades ás follas e enfermar a planta. Entón, mellor levantada para que haga unha boa corriente de aire
e non se acumule aí esa humedad para que proliferen os hungos, Que proliferen os hungos. para que non proliferen os hongos. Quería facer unha especie de xuntanza de palabra hongos e fungos en castelán e máis en gallego e dixen os non sei xa o que dixen. Bueno, pero é iso, para que non proliferen os hongos, as enfermedades, sobre todo o oidio. 2 consellos. Unha, entutorar o calabacín. 2, todas as follas que estean por debaixo do último fruto non valen de nada. Por grandes que sean e bonitas que estean, cheganlle as de arriba para facer a fotosíntesis. Porque se deixamos que as follas vayan todas arriba, vamos a conseguir 2 cousas. Unha, que a planta teña un sobreesfuerzo de poder manter frutos e follas. E o primeiro que vai a manter vivas son as follas, porque necesita facer a fotosíntesis. E 2, que non haga unha boa transpiración, unha boa corriente de aire, e vamos a facer que se acumule humedad. Vai a haber enfermedades. Demasiado grande e fermosa, eu xa sei que esta está bonitísima, nin por atrás ten siquera nin o máis mínimo ápice de hongo, pero hai que quitar, porque a folla, bueno, comer cómese, o que pasa é que nós aquí non estamos acostumbradas, pero cómeselle tanto o tuto raspándolle así os fíos e usando como se fora un canelón, como as follas tiernas. Esta non, porque xa está moi bella, pero as follas tiernas. Outra cousa importante para a boa mantención da vida do noso calabacín, bueno, este é outro tipo, este é un calabacín blanco que é un pouquiño máis verde clariño, é outro tipo de calabacín, pero dá igual, vale para todos. Non deixemos nunca que a planta teña moitísimos frutos, nin que lle medren moito, porque unha vez que pasa dos 12, 15, 20 centímetros, o único que fai é poñerse como máis rudo, non ten tanta agua, vedes como pinca, non ten tanta agüiña, non está tan sabroso, e o que fai a planta é estar facendo unha sobreproducción de vitalidade, o sea, necesita manter todo vivo e con todo non vai a poder. Fijades vos que esta flor xa está seca, non lle facía falta, si puden haber comido no seu momento, pero agora non lle fai falta. Entón, recoller os frutos tamén é unha parte importante do mantemento saludable das nosas plantas. Outro detalle curioso é que o calabacín non ten un tamaño mínimo para que o poidades comer. Non é como outra planta que distía, pero aínda non está maduro ou así. O calabacín non é así. Desde que é ben chiquitín, xa o podedes comer. E canto máis noviño é, máis crujiente está, máis cheo de agua, como máis jugoso. E podese tomar crudo. Bueno, podese tomar crudo cando é grande tamén, pero é menos sabroso. Cando é moi grande, é mellor facer un salteado ou, non sei, bueno, cociñalo de alguna maneira. Pero cando é así tierno, é riquísimo así en crudo. Outro clarísimo exemplo de flor femia xa fecundada, porque xa é máis grande, ten a parte de arriba como máis gordiña, e xa lle podemos quitar esta flor para poderla comer. Esta foi a flor macho que no seu día a polinizou, e xa acabou o seu ciclo, porque está outra vez pechada e ten as puntiñas como máis vellas. Entón, isto xa quere dicir que xa abreu e xa pechou. Ahora esta flor vai a morrer en moi pouco tempo, así que mellor é colleitala e comela. Estas que están aquí son flores macho que aínda non abriron e vámonos a deixar, pero todo o que é daqui para baixo, isto que foi unha flor non lle fai nada. Isto tampouco, e isto tampouco. Canto menos bulto, máis claridade. Se a planta do calabacín está san e non lle faltan nutrientes nin agua, vai a producir moitísimo, así que non teñades pena en quitarlle os calabacíns, aínda que sean así deste tamaño, porque a planta vai a producir máis e vai xa a incentivar o seu crecimento de frutos e de follas se lle quitamos todo o que sobra. A medida que a nosa planta de calabacín vai crecendo, hai que ir amarrándoa e poñendo a chegadiña ao tutor. O tutor ten que ser alto, porque as plantas de calabacín, se teñen un bo ano e o clima lle acompaña, poden aguantar hasta outubro ou setembro, outubro,
casi a principios ou a mediados de outoño. Entón, pode medrar hasta 1 metro ou máis. Entón, o tutor alto e vámola amarrando ao tutor para que os frutos estean sempre colgados e a planta teña unha boa aireación. Outro dos problemas cos que vos podedes atopar nos vosos calabacíns é unha deformación que se chama estreitamento apical. Cando o calabacín é máis gordo en un lado e despois fai como un peteiriño para adiante e fai como máis estreito, non? E iso pode ser por varios motivos, pero sobre todo é por unha deficiencia de calcio. O sea, as plantas todas necesitan calcio para formar as súas estruturas, non? Para formar o que é a parede celular. É o que as vai a manter fuertes, rígidas, que sean capaces a manterse dereitas, erguidas e que sigan crecendo, que teñan un bo crecemento. Si unha planta carece de calcio, e sobre todo estas que teñen unha produción enorme, teñen moitísima actividade en moi pouco tempo, porque só aguanta, non sei, 4 meses ou 5, todo máis, botando fruto, son plantas que necesitan un aporte de calcio importante. E isto se empeza moito antes de que queiramos plantar a planta. O sea, si, por exemplo, nós plantamos as nosas plantas de calabacín en marzo ou abril ou maio, temos que empezar xa en diciembre ou xaneiro a fertilizar esa terra, porque a terra xa ten que estar fertilizada de moito antes, aínda que ir preparando, aínda que no inverno non a vayamos a usar para plantar cousas, sino plantades, non sei, cousas de inverno, podémosla fertilizar igualmente aportándolle sobre todo un bo fertilizante, compost, humus de lombriz, tamén se pode aportar calcio de maneira cáscara de ovo, xa teño algún vídeo falándovos sobre isto, e, por exemplo, podedela tapar a terra onde vayades a plantar na primavera, tapala con cartóns, poñerlle pedras e paus encima, para que non ande voando no inverno, e iso vai a facer que entre a fertilización que lle puxéstedes e o cuberto para que a agua do inverno da chuvia non lave en exceso a terra, vai a conseguir que aí haxa como moitísima actividade microbiana e máis de bichos que van a ir a descompoñer toda a terra, van a vivir aí genial e vades a ter unha terra excelente cando queirades plantar na primavera. Así que recordade, a boa fertilización da terra empeza meses antes de plantar. Non no mesmo momento xa ides tarde. Que tamén pode pasar que teñades o problema do estreitamento apical e teñades ben fertilizada a terra, pero vou vos a contar o caso que pasou aquí no norte de España, sobre todo aquí na franxa costeira, todo este inverno-primavera, o que vai todo de verán. Choveu moitísimo. Choveu a rabiar, hubo xelos moi encapotados. Entón, que pasa con tanta chuvia? A chuvia o que fai é drenar, non? Está caendo agua continuamente e esa terra, titela fertilizada, imaginémonos uns 20 ou 30 centímetros, están fertilizados. Pero se lle cae moita agua, a agua cae na terra e destílase polo medio da terra e marcha. Toda a agua vai para o mar. E que pasa en ese caer continuo de agua? Que os nutrientes da terra que tiñamos tamén marchan. Queda como, digamos, a terra lavada, porque son moitos litros continuamente, todos os días. Entón, que pasa? Esa terra, ao mellor, ti tiñala ben fertilizada, pero como choveu tanto, non ten os nutrientes que tería que ter en circunstancias normales se a primavera fora máis ou menos chuviosa e calurosa e o verán fora caluroso e non chuvioso. Pero, bueno, aquí o que levamos de verán casi leva chovendo todo o tempo. Entón, o que temos que facer para previr enfermedades e volver a fertilizar é fertilizar agora. Ao mellor, pois, unha vez ao mes, fertilizar. Sempre mellor con compost, con humus de lombriz. E se queredes que o abono sexa como máis eficiente, non? E que lle vai á planta moito máis rápido, sempre podedes diluir o humus de lombriz en agua e con esa agua regar. Pero, ollo, non regar unha terra que xa está seca, senón para aportarlle este tipo de fertilizante como máis inmediato, digamos, porque a planta bebe durante todo o día, toda a noite está absorbendo agua. Entón, é como máis asumible, máis inmediato.
Cando lle botades, non pode ser cando a terra está seca, porque senón pode coller un sobreexceso de fertilizante e tamén facerlle daño. Entón, primeiro, mollar a terra ben, e enriba desa terra mollada é cando lle botamos este riego de fertilizante, digamos, express, para que a planta o absorba ben. Si tendes problemas de estreitamento apical, tamén recordade que se pode aplicar de forma foliar. O sea, hai produtos a vender que xa son para tratar isto, pero se non tamén podedes facer, que xa falo no meu vídeo de como aproveitar as cascas de ovos para aportarlle calcio ás plantas, podedes aportar tamén de forma foliar, facendo como unha especie de té de cascas de ovo. E a través das follas, as plantas tamén van a absorber o calcio que lle fai falta. A planta do calabacín quere sol pleno, o sea, nada de poñelo á sombra de nada, porque necesita estar a pleno sol. E outra cousa, é unha das plantas que necesita que non carecer de agua, o sea, non podemos dicir vou regar unha vez á semana ou vou regar cada 3 días ou así. Cada canto tempo hai que regar a planta de calabacín? Moi fácil, cada vez que a terra estea empezando a secar. O sea, a terra do calabacín sempre ten que estar húmeda. Non pode pasar sin agua nin un solo día, porque se lle seca a terra, a planta non vai a ser capaz de absorber agua. É unha planta que tan pronto como cortas o calabacín empeza a pincar agua, o calabacín ten agua. Se lle cortas unha folla, vai a gotear agua. Entonces, nunca pode carecer de agua, sin encharcar, encharcamentos non, o sea, encharcamento continuo non. Entón, cada canto tempo teño que regar? Pois depende, se na túa horta regas á mañán e á noite xa está seco, tes que regar á mañán e á noite. Se na túa horta regando unha vez sí e un día non, aguantas a terra, o sustrato húmedo, pois ese é o que tes que regar. Depende da calidade da terra e da interacción dos medios, o sea, do vento, do sol, e da incidencia dos rayos solares na terra, de moitas cousas. Ti o único que tes que mirar é que a terra sempre estea húmeda, porque, ollo, podes ter ben fertilizada a terra e ter suficiente calcio, que é do que falábamos antes do estreitamento apical, e resulta que sigues tendo esas carencias de calcio na planta. Por qué? Porque a planta, se non ten humedad na terra, non pode absorber os nutrientes que ten, nin calcio, nin ningún dos outros. Entón, por iso é tan importante manter a humedad continua no substrato no que teñas plantados os calabacíns. Bueno, moitas plantas, pero sobre todo os calabacíns, porque é unha planta que necesita moitísimo aporte de agua continuo, para estar san, bonita, para crecer ben, e que non carezan os seus frutos de nada. Se seguides todos estes consellos, estou segurísima que os vosos calabacíns van a mellorar moitísimo e a colleita vai vos a ir moi ben. Calquera duda que vos quedara despois de ver este vídeo sobre calabacíns, facedeme chegar, que eu hei de responder. Antes ou despois, eu sempre respondo a todo. Se vos gustou este vídeo, non olvidedes compartilo co mundo enteiro. Se aínda non estades suscritas, suscribidevos, porfa, que non vos vai a costar nada, non marchedes sin darlle ao like. E como vos digo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.